Lugo é calidade. Hoxe veño a contar unha boa noticia, unha gran noticia. Lugo é o primeiro centro da UNED que recibe, que se certifica no nivel 3 do Sistema de Xestión de Calidade, certificado pola NECA e pola Cogestión de Tudela. O nivel 3 do Sistema de Xestión de Calidade caracterízase pola importancia da sustentabilidade e a responsabilidade social universitaria. Por iso é moi importante para o Centro de Lugo certificarse neste nivel. Os puntos fortes que se destacan no informe desta auditoría é o impulso que dá o Centro de Lugo actuando como palanca de outros centros asociados no cálculo e reducción da pegada de carbono e tamén na xestión e atención ao alumnado nas probas presenciais. É un traballo de equipo, non é un traballo individual e quero resaltar a implicación e o compromiso de toda a equipa da UNED de Lugo, en especial da coordinadora de calidade, Reyes Rodríguez, para acadar este certificado.